Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Todos de novo estamos xa de volta en Tempo de Preguntoiro, un espazo no que hoxe lle falar das persoas con discapacidade intelectual e de como a crise criselles está a afectar porque tamén se traduce en moitos recortes para este colectivo. Contra iso van protestar nunha manifestación que está convocada pro Vindeiro Día 22 por Fadenga. Eladio Fernández o seu presidente. Boa noite. Benvido. Hola, boa noite, que tal? que a crise nos afecta a todos, pero máis aínda a colectivos Bueno, pois pues sensibles, como eu o das persoas con discapacidade intelectual. Non? Bueno, a crise efectivamente, estamos en un momento que afecta a todos. O que pasa é que as persoas con discapacidade intelectual, as súas familias, o Movimiento Asociativo de Familias, pois xa levamos 50 anos de crisis. Non? Uh -huh. Entón, neste momento, se agudiza eh, moito máis. E non só porque, polos eh, momentos difíciles económicos e da situación política e tal, senón porque mm, me dá a sensación que o goberno central eh, o que quere é eh, pois, aliviar a problemática que crearon os bancos e a problemática que crearon as, as eh, constructoras recortándolle aos que sempre estuvemos en, en crisis. E iso pois, eh, nos dá pé nestes momentos o a ter que eh, facer esta concentración en Coruña para que, por menos, se nos oiga, para que non xan, eh, se nos debía ter en conta pero, polo menos, que sepa que non estamos de acordo. Uh -huh. eh, é unha concentración a nivel de todo o Estado, a mesma hora, e delante das eh, delegacións do goberno, eh, porque eh, bueno, en Galicia non estamos na mesma situación que están outras comunidades, non? Eh, o goberno de Galicia, pois, pues, hasta da hora estuvo facendo, entendemos nós, cun esforzo para manter esas prestacións que nos daba, eh, por suposto que non estamos de acordo, porque hai moitas máis necesidades, uh -huh. pero, bueno, temos que, de alguna maneira, eh, pois, pues, entre todos, ir salindo desto. Pero sí o goberno central que abordou... Eh, un recorte da, da lei de dependencia brutal, prácticamente eh, haberá persoas que non alcancen o grado de dependencia e non sabemos cando van entrar eh, nun servicio de, de, de atención e tamén, pois, por outro lado, a, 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 máis agravamen todavía, pois, todos os recortes, eh, o copago, a, a seguridade social, eh, por pois, todo eso nos ven a levar a cabo que unha pensión media de, de non, de 500 euros eh, pois unha persoa con discapacidade non lle chega para pagar O centro, por moito que estea nun no centro de día, que é un centro que menos aportación económica e fai, ou que estea nunha, nunha residencia 365 uh -huh. días. Eu teño no meu centro personas que necesitan atención sanitaria e este ano, algún, ou este, ano perdón, este mes, pois algún xa gastou máis de 25 euros en medicación. Uh -huh esúa complicado. Bueno, imos ir por partes, non analizando sí. o que están a, a supoñer os recortes, pero antes de eso vostede dicía que en Galicia non estamos na mesma situación que outras comunidades, que bueno, estamos un pouco mellor, non? Di di vostede en que nos bueno, diferenciamos, en que nos se... diferenciamos que cobramos tarde, pero cobramos. E <laughs> nos diferenciamos que eh, por o menos hasta hoxe a mí, a mí me preocupa ver os primeiros números dos presupostos xerais da comunidade, uh -huh. porque hasta hoxe pois, a comunidade autónoma non acuciou unhos recortes eh, económicos, si está aplicando os que veñen do Estado, E aí, por o menos, ese é o que nos transmite o seu presidente, hai unha vontade de seguir mantendo este, este sistema. Por suposto que nós temos moitas demandas en residencias, temos residencias cerradas, temos necesidade de, incremar, de incrementar plazas, E algo que a administración vamos a ir traballando e moito máis acolléndonos as boas palabras que iso outro día a actual conselleira dixo de que a que entrar nunha legislatura con un novo talante, un novo diálogo. Uh -huh. bueno, pois por parte dela, eh, si ese é a súa aposta, por a súa parte, a nosa xa demostramos durante a legislatura a legislatura pasada. E por eso digo que hai comunidades que están totalmente en, en banca rota. Hai comunidades que no tema de empleo pues, levan moitos, moitos meses sin cobrar. Nos cobramos tarde uh -huh. e cobramos, bueno, se pues, nos recortou, dos 75 ao 50% no apoio ao, ao empleo nos centros especiales de empleo pero hai outras comunidades, unhas que xa non cobran e outras eh, que están por debaixo de ese 50%. Uh -huh. Por tanto, non vamos a dicir que está moi ben, pero sí estamos diferentes a comunidades que antes pues, estaban moito mellor que uh -huh. nós. Houvera certo rebumbio no bran, por estes atrasos nos, nos pagos, agora xa vai todo o día. Sí, vamos a ver, no, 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 no bran, pues, houve un rebumbio porque chegamos a, a ter 4 meses sin cobrar, sí. chegamos a estar rondando a deuda de 4 millóns de euros. E naquele momento, pois había eh, xa entidades que iban a ir a suspensión de pagos, uh -huh. E iso nos, nos preocupou. E nos preocupou máis pola resposta que en aquel momento daba a administración, porque a administración, cando non sabe, non contesta, a mí me preocupa moito. E cando a administración, pois, intentas dialogar con eles, intentas falar con eles, e o único que dan son evasivas, uh -huh. a, mí me preocupa porque algo pasa. E iso se dio esa circunstancia, afortunadamente o propio presidente eh, da xunta pois, pues, interviu ao requerimiento do Movimiento asociativo e tamén co apoio dos medios, porque todo hai que dicilo, porque se non fora dos medios pois, pues, esta inquietud social non chegaba, e, bueno, pues, debeu dar un puñetazo na mesa e, uh -huh. e, e se pagou todos os atrasos e hoxe en día bueno, pues, estamos cobrando non que non a día, senón a dous meses moi largos, tres meses, pero que tamén a administración nos advertiu de que íbamos ter que eh, esperar hasta tres meses para cobrar. Bueno, se si o sabemos, pues, teremos que fazer eso. Pero eso tamén agrava a crisis nosa, porque temos que tirar dunha línea de crédito para facer frente a eses tres meses. E hai asociacións que teñen casi ou rondan os 300.000 euros mensuales de pagos eh, ao mes. Eso uh -huh. non é fácil. Bueno, volvendo ao tema da, da manifestación como cada pro día 22 na, na convocatoria, pois falamos ustedes de 10 puntos, digamos, 10 nons dez que vostedes nons. queren plantexar nesa, nesa manifestación. Falan nalgún deles no, non o estrangulamento dos, dos programas e servizos sociais para as persoas con discapacidade intelectual. En que situación están estes programas? Bueno, eh, a nos nos preocupa o desmantelamento dos servizos sociais para eh, transferir todo á lei de dependencia. Hai uh -huh. persoas con eh, que non van a alcanzar o grado de dependencia e tamén teñen que darse esa cobertura e cubrir as súas necesidades básicas e os seus, e os seus apoios. En Galicia, nestes momentos, hai o compromiso e de que eso non vai a suceder e aquelas que non alcancen o grado de dependencia por van a seguir eh, dándoselle ese apoio a través de servicios sociales. Pero si sí notamos xa no anterior presuposto que o recorte en servicios sociales, no presuposto específico de servicios sociales, pois pues, eh, se, se reduciu. E como isto ven a nivel do Estado, hai comunidades que eh, uh -huh. os, to, eh, os servicios sociales han desaparecido para pasar un sistema de dependencia no cal quedan moitas persoas excluídas. E o uh -huh. que dicimos é que este tipo de recortes, este tipo de iso, pois, o que leva eh, as persoas con discapacidade en moitos casos a exclusión total. total. Uh -huh. total. Din que pues iso que se están substituindo os servizos sociais pola atención á dependencia, pero ao mesmo tempo que hai recortes na atención á dependencia, sí, non? Si, claro, a dependencia prácticamente quedou a mínima expresión, uh -huh. non? Eh, e claro, se si, se si eliminan a partir de servizos sociais e se nos recorta a dependencia e se nos agravan o eh tema de todo o servicio de copagos, pois pues prácticamente, bueno, pues eh, aquela lei que saliu con tanta ilusión e que xa houve problemas, porque sabíamos que viña con carencias presupuestarias, eh, pois pues, hoxe non, non ten xa nin sentido de que haxa. Por eso nos reclamamos que eh, a lei de dependencia se reactive, se volva a poñer eh, non, non de non, vou dicir, un tema que sea poñante, pero que sí sea asumible, sobre todo por sectores setores máis vulnerables. Uh -huh. eh, os setores, como digo eu, que xa levamos 50 anos de crisis. ¿no? Uh -huh nos bueno, recortes a, na lei de dependencia, logo tamén hai outras cuestións que lle afectan o conxunto da ciudadanía e que lle afectan ainda máis a este colectivo. Por exemplo, falamos de recortes en, en educación que hai en vostedes que o notan máis as persoas con, con discapacidade intelectual. Non? non teñen atención agora mesmo ses rapaces que, que cabría esperar. Que cabría esperar. Mira, nós tiñamos moita ilusión e posta eh, no cumplimento da delegación da ONU, dos direitos das persoas con discapacidade pero cada vez se fai máis demagoxia por parte dos políticos e de algúns representantes de algúns colectivos de ir a esa, esa inclusión e, por outro lado, o que se fai é ir recortando, recortando para, para que cada vez a, a educación sea máis exclusiva e sea, de alguna maneira, de, unha educación sin valores, porque a mí me parece moi ben a ir a inclusión e todo o demais, centros ordinarios, por exemplo, pero hay que dar los apoyos, uh -huh. hay que poner presupuesto para que tengan los apoyos, para que tengan su sistema promocional de autonomía, de, de autoestima y todo más, y eso no se está dando. Por lo tanto, en empleo y en educación un retroceso tremendo, un retroceso muy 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 grande que bueno, vamos a ver hasta dónde nos lleva toda toda esta historia. Por eso creemos. que nos vexe, o goberno central, que sepa que non somos aí eh, pues un, un tema trato, senón que somos un movimento vivo, un movimento activo, e que as familias xa, vamos, estamos dicindo basta, porque estamos retrocedendo aos anos 70, aos anos 68. Estamos a falar dunha de, de convocatoria feita por asociacións de persoas con discapacidade intelectual. Está peor a peor situación para elas que para as persoas con discapacidade física, non? Bueno, eu non sei como está a descapacidade física. Eu sempre digo que cada colectivo conoce as súas necesidades. Eu que si digo é que eh, no noso sector está moi, moi difícil porque somos eh, un sector sin ánimo de lucro, somos un sector voluntari de voluntarios, todas as familias somos voluntarias, estamos sustituindo eh, eh, o que nos tiña que dar a administración e abaratando o costo á administración. Pero parece ser que tampouco se nos ten en conta pues, ese traballo que vimos, eh, vimos facendo. E está moito máis porque pensade que nun centro de, de, de internao eh, pues, teñen que pagar o 75% eh, da pensión da persona con discapacidade. E eso non sería moito nin pouco. Pero o que sí agrava é que moitas das familias pues, están no paro. Moitas das familias a única pensión, o único sustento que chega as casas e a pensión de persoas con discapacidade. E iso que leva? Bueno, leva a familia incluso a sacar as, as os, os, atendidos dos centros e a levarlos para casa e telos ali atendidos bueno, como mellor poden, pero non como se debe. Non sei que resposta esperan para esta manifestación do, do día 22 porque de Fadenga forman parte bueno, pues, moitas persoas, non? Si, vamos a nos eh, eh, damos atención en Fadenga a máis de 4.000 persoas con discapacidade e movemos, vamos, movemos, cubrimos a, a 8.000 familias. Das calas 8.000 familias, máis do 70% son familias eh, co, xa con moitos anos encima. E uh -huh. é difícil movelas. Pero nos a resposta nestes momentos que temos para esa concentración do, do xoves en, en Coruña pois pues é satisfactoria hai que pensar que prácticamente van a estar máis de, de casi 60 furgonetas o día de hoxe dando voltas a todos os cantos e vamos a estar 500 persoas 500 familias que eh, uh -huh. bueno, as más xóvenes eso sí, as más xóvenes pero que vamos a estar ali, dicendo yo del lado do de goberno que pida ao señor Rajoy eh, máis eh, sobre todo mm, que lle pida máis comprensión a este colectivo, algo que él conozque, que eu non entendo moitas veces, e conocendo como él conoce eh, a situación, porque o viviu cando uh -huh. era presidente da Diputación de Pontevedra, eh, como ahora, pues, cando lle presentan esta aberración de, de recortes, pues non pon a voz, eh, voz en grito e dice, oiga, que isto non é así. E, despois tamén, que se asesore para este tema, que os que conocemos o... Uh -huh. o, o, o o proxecto, non? Conocemos cales son as necesidades e que aqueles que ao mellor eh, pois están intentando leválo por outro camiño eh, que o analice, que o analice antes porque mm, si é verdade que somos do sector da discapacidade sin ánimo de lucro e somos o segundo sector da discapacidade en toda España e debemos, debemos ser escoitados. Bueno, pois que, que así sexa, Eladio, rematouse o noso tempo. Moitísimas grazas. Moitas gracias a vos. Ata aquí chegou este preguntoiro. Poden seguir informados, como xes digo, cada día a través de Radio Bradoiro, da página web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal, el Correo Gallego. Regresamos maña con máis novas a partir das 8 e cuarto da tarde. Grazas por estar en aí. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.